Punto sexto, adjudicación de expediente de contratación de servicio de axuda no fogar, SAF, no Concello de Betanzos. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Estamos no último peldaño do proceso de adjudicación do contrato do servicio de axuda no fogar no Concello de Betanzos, que contrato que ten un ano de duración prorrogable por acordo de ambas partes a un ano máis. Como é coñecido por todas e por todos, o proceso de adxudicación iniciouse coa aprobación do expediente de contratación na sesión plenaria de setembro do ano 2019 e logo do recurso presentado por unha empresa, por unha asociación de empresas prestadoras de servicios de atención domiciliaria, se paralizou o proceso e se iniciou posteriormente no pleno de outubro do 2019. Así pois, abriron os prazos de presentación de propostas, se presentaron 12 solicitudes e a mesa de contratación aceptou a totalidade das solicitudes presentadas. A continuación, a mesa de contratación, nun arduo traballo dos técnicos, das técnicas municipais e dos integrantes da dita mesa, seguindo o procedimento recollido nos pregos, acordou anular unha das ofertas por atoparse en baixa temeraria que a empresa, logo de ser requerida, non justificou. Propuxo como adxudicataria a empresa SACIR Social SL, posto que a que obtivo a puntuación total máis alta. Polo tanto, segundo recollido nos pregos no expediente de contratación e visto que a empresa entregou a documentación requerida nos propios pregos, compre que para finalizar este procedimento que o pleno adxudique o contrato, polo que se propón que se acorden o seguinte. Primeiro, adxudicar a empresa SACIR Social SL con CIF B85621159 como autora da proposta máis ventaxosa para a corporación a contratación por procedimento aberto, harmonizado e urxente do Servicio de Axuda no Fogar SAF de acordo cos pregos e co contido da súa oferta en canto non entre en contradición cos mesmos nos termos que se recollen na proposta. Segundo, dispoñer o gasto para que o Concello represente a contratación de referencia con cargo a partida correspondente do Estado de Gastos do Orzamento Municipal vixente. A adxudicación do contrato quedará sometida a condición suspensiva de existencia de crédito adecuado e suficiente para financiar as obrigas derivadas do contrato nos orzamentos dos exercicios correspondentes. Terceiro, designar como responsable do contrato a dona Mercedes García Prego, coordinadora dos Servicios Sociais do Concello, coas funcións previstas no artigo 62 da LCSP. Cuarto, notificar a presente resolución aos interesados e emprazar ao adxudicatario a formalización urxente do contrato. E quinto, publicar o anuncio de adxudicación no perfil do contratante no prazo de 15 días e comunicar ao rexistro de contrato do sector público os datos básicos do contrato por medios electrónicos. Voceiro do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Ben, o noso modelo, como ben saben, é outro. É a xestión directa. Está demostrado por diversos estudos que sal máis barato a veciñanza e hai bastantes evidencias tamén para facer ver que é máis fácil controlar o servizo para que non chegue a donde chegou nesta casa. Xa o dixemos moitas veces, é un debate que agora non come entrar a colación, mas que necesito citar de pasada para explicar o sentido do voto que imos manter. Porque, evidentemente, o modelo de xestión privada pues, non é o modelo que o Bloque Nacionalista Galego defende. E menos nun servizo básico como este, e menos co historial que este servizo registrou no pasado recente neste concello e que todas coñecemos. Dito isto, obviamente, entendemos que é un servizo máis que imprescindível para moita parte da veciñanza de Betanzos e postos a telo contratado a privada, que é o seu modelo, o modelo que defende o goberno local, pois obviamente entendemos que é mellor con un contrato administrativo con todas as a lei que a telo en precario ou a telo como estivo até de agora. Entón, obviamente, pois, cando menos cun contrato administrativo con todas as a lei, estaremos en disposición como concello de exixirlle a concesionaria o cumprimento íntegro de todos os epígrafes do contrato, non? E con isto agardamos que pues, poñer fin, darlle croio definitivamente a todo ese rosario de irregularidades, problemas, falta de atención ás persoas usuarias e demais que vimos no pasado recente, xa dicía, e que esta administración tamén algo aprendera de todo o que se fixo co anterior contrato, de todo o que se fixo mal nesta casa, nesta administración,
co anterior contrato. Más que nada, por lo bien de vecinanza que tienen que enfrentarse a diario con este servicio, o que están en expectativa de acabar por imperativo categórico de edad, siendo o de enfermedad, de ser usuaria de un servicio, cuando menos que tengan un servicio de calidad, que hace de ahora, pues, tivémoslo bastante comprometido en ese aspecto. Y por eso, porque no es nuestro modelo, pero mejor esto que no telo, o mejor esto que telo en precario, o nuestro voto va a ser de abstención. Y por el momento, más nada. Voceiro do Partido Gracias, Popular. Señora alcaldesa. Ben, nos por coherencia, por todo o que pasou no pasado con esta situación, cunha mala experiencia, obviamente, que anterior concesionaria e incluso con erros por parte da administración, temos que votar favorablemente porque así o facíamos constar nas numerosas iniciativas, en numerosas mocións que así o traíamos, que era conseguir aquela resolución contractual que así foi da anterior concesionaria e iniciar o procedimento para a adxudicación dunha nova empresa. Quero recordarle tamén, señora alcaldesa, con respecto a este servizo, que esta empresa Ponte, que estuvo ahora en medio deste proceso, que ainda está, se había feito unha mesa para informar como iba a situación naquel primer mes, ao cabo dun mes. É certo que era pouco tempo para facer unha valoración, pero tamén é certo que se había quedado de facer en novembro, ao longo de novembro, ou finales de novembro, outra reunión para, cos datos xa máis longos, poder facer unha valoración de como iba o SAF. Non se produciu esa reunión, creo que bueno, hombre, se queda de facer, pois era bon facela, porque aparte quero dicir que íbamos predispostos, obviamente, a esta situación, pois, que era, ao fin e ao cabo, a decisión de todos de melhorarla, e sempre é bon ter os datos e ese seguimento, sobre todo neste proceso dunha empresa Ponte que facía antes da adxudicación. Por iso entendemos tamén que, inda que hoxe, damos inicio a esta adxudicación, hai uns períodos de alegación, obviamente, hai que pasar unha serie de plazos, entraremos, pois, non sei se vean a mediados de febreiro, finales de febreiro, mellor para entrar tal, xa non é o 2 de xaneiro, como xa habíamos falado en anteriores sesións, pero eu creo que sería bon que, aparte de que esta situación ahora este regularizada, despois desta mala experiencia que tuvemos no pasado, que se continuara polo menos durante un tempo con unha mesa de seguimento deste servicio. Vostedes saben que este é un servicio delicado e que hai que revisalo minuciosamente, moitas veces con certo detalle, facer un seguimento exhaustivo, porque, hombre, esperemos que non volva a suceder o que sucedeu, obviamente, creo que esta empresa que entra, como as outras que participaron, en principio son empresas serias, pero non quita que a corporación, e que o pleno da corporación, siga facendo un seguimento, polo menos no primeiro ano, para ver cal vai sendo o funcionamento e cal van sendo os datos reales respecto a este servicio. Reiterar o voto favorable e, de momento, nada máis. Voceiro do Grupo de Goberno. Nada, simplemente agradecer o voto favorable de quen así o manifestou sobre a petición de que se celebre unha mesa de seguimento dende o Goberno local. Non hai ningún tipo de inconveniente, todo o contrario. E si é certo que se necesita unha revisión minuciosa, pero esta xa se está a facer, tanto por parte da Coordinadora dos Servicios Sociais Municipais como por parte das traballadoras sociais. Pero insistimos que non hai ningún tipo de inconveniente a que dentro dos termos legais da protección de datos, xa non foi falta nin que se cite, realizar esas mesas de seguimento para que tanto as traballadoras sociais, bueno, a coordinadora neste caso, o representante ou a representante da empresa nos expliquen e nos atendan as cuestións que se lle queiran facer chegar dende os distintos grupos. Voceiro nacionalista. Voceiro. Sí, é certo que só se convocou esa mesa nunha ocasión. Aí entono o mea culpa, pero comprométome a volver a convocala, e pareceme oportuno que se siga convocando neste primeiro ano da nova empresa, que, como decía, esperemos que sexa sumamente beneficiosa para os usuarios e usuarias do Servizo de Axuda no Fogar no noso concello. Señor secretario, que se someta a votación. Votos a favor.
Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado con votos a favor do Partido Popular, do Partido Socialista e abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte.